Ben, queridas e ben queridos amigos, podían ser moitos outros espectáculos con Galicia de fío condutor, pero esta noite tocou este. E cando chega o momento do remate, como sempre, deste rapidísimo rodeiro polas músicas do noso país, quixera reclamar aquí a presencia dos moitos artistas que contribuíron a que Galicia se estree esta noite xa na madrugada de San Roque aquí en Melide, como non podía ser de outro xeito. É a primeira vez que se fai un espectáculo destas características, cunha orquestra sinfónica, cun grupo folclórico, con danza, con ballet, e hai que dicir que o traballo en principio era verdadeiramente complicado. Para iso houbo que buscar extraordinarios profesionais como o grupo de danza do grupo folclórico Trompos aos Pés, que chegan dende Marín. Tamén dende Marín, de Trompos aos Pés, esas voces singulares que recollen o noso patrimonio. Ben, queridas e ben queridos amigos, as pandeireteiras de Trompos aos Pés. E por último, unha extraordinaria representación do que se fai no noso país coa música folclórica, con esa voz e música do povo. Ben, queridas e ben queridos amigos, os membros do grupo Liorna. Como primeiros bailaríns e responsables da coreografía, dous vellos amigos da Orquestra Sinfónica de Melide. Ben, queridas e ben queridos amigos, Berna e Andrés Carballeira. Señora alcaldesa, imos ter que facer un pabillón máis grande que non nos caben todos os artistas. Dúas voces extraordinarias, facendo as delicias con músicas ben distintas, desde os grandes poetas ata a música lixeira, ata a nova música galega. Alberto Cuña e Susana de Lorenzo. E o grosso, o daqui desta terra, da terra de Melide, señoras e señores, evidentemente esta extraordinaria orquestra, pero a orquestra non funciona se os compositores non compoñen, e quixéramos facer esta noite unha mención especial aos músicos, aos 5 músicos
que se encargaron de facer os arranxos da música popular, da música folclórica, da música tradicional para esta orquestra, para este musical Galaecia. En primeiro lugar, o noso director Fernando Vázquez Arias, que non só fixo arranxos, sino que compuxo obras, e máis estreou a súa Rapsodia en azul e branco, que se escoitou por primeira vez esta noite aquí. Pero ademais temos entre a orquestra ao noso pianista, a Pepe Serrano. El tiña unha certa ventaxe porque cando Andrés do Barro facía cine, el era o que tocaba o órgano farfisa, que salía nas películas, chupaban moita pantalla. Tamén Alberto Lago e o mestre Enrique Rodríguez. Enrique Rodríguez. E ben queridas e ben queridos amigos, como lles dicía antes durante o espectáculo, unha persoa moi especial, moi querida, entrañable. Non fai falla que lles conte máis. Prudencio Romo, o seu espírito estivo aquí esta noite e tamén nos acompañou Melina Sarmiento, a súa viúva. Moitísimas gracias e recolla o cariño de toda a orquestra, de todos os artistas e de todo este público. Grazas. Señoras e señores, sempre hai que dicir o mismo. Todo isto é posible grazas ao talento, ao esforzo, ao traballo, á capacidade de ilusionarnos a todos que ten o mestre Fernando